O xuvenil A da SD ven de colleitar unha derrota por 3-1 na súa pelexa pola fase de ascenso á Liga Galega. Por detraste visitaban un campo complicado, o do Santa Teresita. Era un partido moi complicado nun campo pois moi difícil no que o rival Santa Teresita pois só cedera un empate no que vai de temporada, non? En parte por as condicións do campo, xa que as súas dimensións son 90 por 50, o que pois, eso, significa que é un espacio moi reducido e propicia pois, que sean os ataques máis directos. Non? En principio pois, non nos beneficiaba moito ese campo, pero intentamos adaptarnos xa pola semana ao que iba a ser o encontro. Non? E a verdade é que na primeira parte creo que foron eles mellores en canto a ocasións por número e calidade de ocasións, creo que sí que mereceron esa ventaxe de 1-0 que chegaron ao descanso, sí que foi froito dun pequeno error defensivo no minuto 37, dun saque de banda que sí que é difícil defender, como dicía, nestes campos, non? E despois no descanso tratamos de tocar aí unhas pezas e a través do que nos comentaban os xogadores fixamos un pequeno cambio de sistema no que sí que nos deu moita máis presencia en ataque na segunda parte, pero sí que cando estábamos mellor neses primeiros minutos encaixamos o segundo gol nunha falta directa do rival, non? De todas formas, quero entender que o equipo non lle perdeu a cara ao partido en ningún momento, estuvo vivo hasta o final, e feito no minuto 87 recortamos distancias co 2-1 e incluso fallamos un penalti antes dese gol, non? Houbo ocasión clara ata no desconto que foi perdida ao bater o balón no travesaño evitando o empate dos chantadinos e na última xogada chegou o terceiro do rival. Daría noraboa neste caso ao rival, pero contento tamén pola competitividade que mostraron os rapaces, non? No que é o cómputo e de cara ao vosso obxectivo é moi importante esta derrota, que significa? A verdade é que nos encontrábamos en primeira posición e, sí que cedemos esa primeira posición, agora pasamos a ser os terceiros, pero, está todo moi igualado, estamos a 3 puntos e queda toda a segunda volta, 9 partidos, na que dependemos de nós mesmos para acadar calquer tipo de objetivo, non? Entonces, seguimos na liña de traballo que viñamos tendo hasta ahora, non vamos a perder os nervios, nin a calma por esa derrota. Esta semana visitamos a Ourense, que vai sexto na clasificación, xogamos fora outra vez, empeza a segunda volta, o sábado a 6 da tarde. Entonces tamén será un partido moi complicado, onde o rival seguramente se replegará e será difícil encontrar os espacios, entonces traballaremos toda a semana como atacar ese equipo e poder levar a vitoria outra vez neste caso a clasificación e volvernos a situar canto máis arriba mellor, e senón seguimos ben situados á esperas do que fan os rivais.